Antes de que outra cousa, saudar ao pleno da corporación, a primeira vez que me dixo el, e en todo caso fago con fondo orgullo, sendo consciente da responsabilidade que supón exercitar a labor de representación que me foi correspondida nas eleccións municipais. Xa dese adiante que son unha persoa vehemente, unha persoa con conviccións férreas a que lle gusta a lei non por profesión, senón por vocación. Iso en ocasións pode, facerme parecer demasiado vehemente, pero en todo caso a única finalidade que me move estando aquí é traballar polo ben dos veciños e veciñas do Outeiro. Porque, entre outros motivos, é unha resposta, digamos, é unha proposta recurrente por parte do Bloque Nacionalista Galego nesta corporación a creación dunha comisión informativa en materia de urbanismo, repasando as ordes do día e as actas dos plenos dos últimos 4 anos. É máis que evidente que a cuestión do urbanismo nesta corporación é un tema que preocupa, nun ou noutro sentido, un asunto que dedica moito tempo, tanto da corporación como das forzas da oposición, que se vehiculizaría da mellor maneira posible nunha comisión informativa no que todas teñamos oportunidade de participar. Non só pola cuestión das urbanizacións, aquí quizáis engadiría un pouco máis de obxecto desa comisión, hai moitos outros asuntos relacionados co urbanismo que podían ser levados, e volvo ao principio da miña intervención actual, preparados con eficiencia, antes de traer ao pleno nunha comisión informativa. É por isto que solicitamos en todo caso que se amplíen as comisións, incluindo esta de urbanismo. Intentaré ser breve, señor alcalde, xa lle adianto que votaremos en contra da proposta. A calidad democrática, a normalidade democrática, sí, son palabras que me gustan, direi máis, son palabras que me encantan. Son palabras que non son só palabras, senón que hai que dotar de contido. A calidade democrática non é un mantra que repetir, non é esa verdade que repetir hasta que se consolida, senón que é algo polo que apostar e que mova decididamente a acción de goberno. Calidade democrática, e mencionaba vostede ao largo das súas intervencións agora, é que se graven as intervencións no pleno, é que a xente teña colgada a orde do día dos plenos e despois as actas, que poida fiscalizar realmente a acción de goberno. Non parece calidade democrática extraer determinadas competencias que son originariamente plenarias, así o digo o artigo 22 da Lei de Bases de Réxime Local, e colocalas nun órgano que, mellor ou peor, temos que convir en que é máis opaco que o pleno municipal. En todo caso, non se beneficia daqueles elementos de transparencia que eu acabo de mencionar agora mesmo. Non parece que respeta a normalidade e a calidade democrática furtar do debate no pleno, volvemos a unha cuestión que xa saliu na sesión de hoxe, e colocar na xunta de goberno onde, desde logo, as posibilidades de fiscalización da acción de goberno son, en todo caso, moito menores. Dicía vostede no seu discurso da toma de posesión que goberna para todos e para todas as veciñas e os veciños do Outeiro do Rei. Non nego nin cuestiono iso, son realmente as palabras oportunas para ese momento. Agora, sexamos lóxicos e consecuencias co que decimos, seguimos a gobernar para todos e para todas, fagamos gala diso, gobernemos sin complexos, permitindo que as veciñas e veciños poidan mirar o que facemos e poidan mirar como o facemos tamén. Se colocamos competencias nun órgano, de novo, máis opaco que o pleno municipal, pode dar impresión de que temos algo que ocultar, ou que teñen vostedes algo que ocultar, pode dar impresión de que o control público non é oportuno nesa materia. Dicía aquel, la mujer del César non só tiene que ser honrada, sino que tiene que parecerlo. É dicir, a acción de goberno non só ten que ser honrada. Non estou cuestionando en absoluto a honradez da acción de goberno, baixo ningún concepto, non estou vindo por ese camiño. O que sí, fagamos todo o esforzo para que tamén o pareza.